o motivo de que estemos concentrados aquí diante da Deputación da Coruña ten que ver é que nestes momentos estás a celebrar un acto dentro unha conferencia na que se pretende bueno, pois transmitir por parte de cargos institucionais de ámbito europeo pois as bondades do contido do tratado. A nosa idea ao concentrarnos aquí é manifestar o noso rexeitamento a un tratado, un acordo que vai a supor pois, un recorte de dereitos e de precarización nas condicións de vida moi importante. Si ben se vende este tratado como un acordo que vai a supor pois, incrementar o número de postos de traballo, favorecer o comercio entre Estados Unidos e a Unión Europea, bueno, realmente o que vai é favorecer os intereses das multinacionais que controlan o comercio entre as dúas bandas do Atlántico e un tratado, ademais, que o que pretende eliminar as barreiras tanto de tipo arancelario como todas aquelas outras barreiras de tipo normativo ou legislativo que pon dificultades a ese libre comercio e a esa liberdade nos investimentos. Eso vai a supor que mesmo toda a normativa relacionada con aspectos tan importantes como ten que ver a legislación laboral, o tema do control medioambiental ou mesmo da alimentación, pois vai sufrir un retroceso moi importante, xa que a normativa nestas materias en Estados Unidos é moito máis permisiva que na Unión Europea e aquí a tendencia vai ser harmonizar as dúas normativas, pero acolléndose a que sexa máis permisiva, precisamente, non? Certo, recordar que o día 18 de abril hai convocados actos contra o Tratado de Libre Comercio e Investimentos pois en toda a Unión Europea e en Estados Unidos, e aquí nós como CIGA en Galicia temos convocado tamén, ou imos convocar manifestacións en todas as comarcas ese día 18 de abril.